O día 28 de xullo pasado cumpríronse, 28 de xullo, decir, hai nada, 2 meses, ainda non, cumpríronse 100 anos dun concurso de gaiteiros que se celebraba na Praza da Quintana. Nese concurso era considerado o gañador e o mellor gaiteiro de Galicia, Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo. 100 anos daquela data. Rubén Troitiño, boas noites. Boas noites. Rubén e Alberto, boas noites. Por eles son dos eruditos. Rubén é un home que son mestre gaiteiro, profesional, músico e, sobre todo, amador e coñecedor da figura do gaiteiro de Soutelo. A ver, que tiña o gaiteiro para ser considerado o mellor? Tiña que haber moi bons gaiteiros daquela. Que tiña ou que non tiña. Eu non o coñecín, pero sí que podemos ver, pois en hemeroteca, podemos ver en grabacións como tocaba, como sonaba aquela gaita. E sí que, bueno, na Praza de Quintana sí que se celebrou ese concurso, ese maravilloso concurso onde había 9 participantes apuntados, pero que solamente se presentaron 6. Cando se enteraron de que tocara o gaiteiro, algún retirou. Eso foi o que dixo Xosé Manuel Rivas Troitiño no seu libro da biografía do gaiteiro de Soutelo. Dixo iso, que o escoitar a Avelino, pois afinando, pois que seguramente algún deles xa non se atreveu a competir contra eles. Pero ti que eres un gaiteiro, ti eres un coñecedor, un estudioso da figura. Que tiña o gaiteiro? A forma de tocar? O que no escenario era un portento? Eu creo que tiña de todo, é dicir, era un instrumentista moi bo. De feito, nas grabacións podemos escoitar incluso que grabacións preparadas, por exemplo, a Muñeira Chantada. Foron os primeiros que gravaron. Foron os primeiros que gravaron. Empezamos a falar xa de modos menores na gaita. Empezamos a falar do cuarteto de gaitas tamén. Nas grabacións tamén hai composicións. Aí está o cuarteto, son os famosos gaiteiros. Os famosos, nesa fotografía ainda non era cuarteto, porque vemos a Castor cun frautín. Que era frautín, non tocaban a gaita. Por que eles crean ou innovan? Eles son uns dos primeiros en incorporar dúas gaitas á vez, xunto con Bautista, que é o irmán, e o pai, que é Fermín, formando así o chamado cuarteto Os Gaiteiros de Soutelo. Exactamente. E que esos xa son os gaiteiros de Soutelo. Sí, aí estarían. Un cuarto. Esa é unha fotografía antes de marchar para a xira que fixeron en América. Hai que decir, porque a xente dirá, bueno, pues serán coñecidos en Galicia. Atención. Celebráronse en Barcelona unhas paraolimpiadas porque aquela Europa estaba convulsa en guerras e había unha olimpiada en Berlín. Eles como protesta organízase. Moitos países organizan en Barcelona unhas paraolimpiadas. Sí, eran unhas olimpiadas populares. Populares. Sí, sí. Bueno, naquelas olimpiadas son chamados os gaiteiros de Soutelo a tocar. Esa era a zona que tiñan xa fora de Galicia, a nivel de olimpiadas. Xa dice moito deles, entón. Decía moito deles. Claro. E que depois xiraron por América, etcétera, etcétera. Un grande da gaita, que sí, señor. Sí, sí. Bueno, temos aí un punteiro. Podíamos estar falando. Rubén Troitiño trouxonos un punteiro co que tocaba Avelino Cachafeiro. E agradecemos ben, que veña poder... Sí, é un dos punteiros que se conserva, son varios os punteiros que se conservan de Avelino. A verdade é que non tiña unha gaita, por así dicir, de a gaita de Avelino, non. Avelino tiña varios punteiros. Sí que era un home que lle gustaba moito pois buscar sonoridades, tiña punteiros máis graves, máis agudos, incluso algún punteiro asturiano, incluso. Bueno, eu truxen esta representación, que é un punteiro do obradoiro de García de Riobó, un dos obradoiros pois máis antigos de Galicia, e aquí se conserva este punteiro, que aínda sona. E podemos pedirche un pecado, podemos aquí que non nos ve ninguén, que mo fagas tocar 10 segundos, 15 segundos, para que podamos decir, no lugar sonou un punteiro do gaiteiro de Soutelo. Cuidadiño, vamos a ver como sona. É unha sonoridade un pouco antigua, non é a mesma sonoridade que as gaitas actuais, pero bueno, sonaría algo así. A ver. Sí, señor. Pois xa nos que isto xa grabado, isto como unha soliña, querido Rubén. Bueno, e entón, xa que está Alberto aquí co tambor, unha das pezas que popularizaron os gaiteiros foi a Muñeira de Chantada, mundialmente coñecida. E nos gustaríanos que esta noite nos fixerades un pequeno apunte desa Muñeira de Chantada e aproveitando que están outros composteláns ilustres que son Cantigas e Agaribos, unha institución de máis de 100 anos. Que de feito, o que quedou de segundo era membro de Cantigas nese concurso. Está todo aí. Todo quedou unha casa. Todo grande, todo grande. Agora xuntarse aí a... Bueno, pois entón empezamos con esa alborada de Veiga, un anaquiño por aquilo de que estamos no albor de unha nova temporada de Luar, e logo
Muñeira de enlazamos ya chantada. Muñeira de Chantada. Imos Vamos alá. alá. Rubén Toritiño, Alberto, moitísimas gracias por estar esta Graciñas, noite con nós. graciñas. Cantigas e agarimos que participan no programa. Aí vai, esa voz que escoitarán nun momento é a do gaiteiro de Soutelo, Aí vai. Vai a Muñeira de Chantada. Rubén Troitiño e Alberto Costas, recordando, lembrando pues esa figura do gaiteiro de Soutelo que naquel 28 de xullo gañaba o concurso o mellor gaiteiro de Soutelo. 100 pesetas que gañou. O primeiro 100 pesetas. 100 pesetas. 60 céntimos, non? Non sei, se me Que sabes euro? tú.